Foi o coche máis popular nos anos 60 e 70. Hoxe, o 600 é un vehículo de coleccionistas. Lugo acolle hoxe unha concentración na que participaron 50 coches deste modelo histórico. Comezou a fabricarse en 1957 e custaba daquela unhas 63.000 pesetas. Porque foron os que motorizaron España. Pensa que neses anos foi xa quen levantou o parque móvil español. Pasamos casi da bicicleta a un 600. E levou moitas familias, foi cando hubo precisamente, se empezaron a coller vacacións, tal, e estes foron os primeiros cochiños que metías unha familia completa hasta de 7 personas. Seña dos primeiros coches no que anduven, incluso aínda sin ter carne de conducir. Calcúlase que se venderon alrededor de 800.000 unidades. Hoxe é un coche de coleccionistas, xa que sobreviven apenas 10.000. Pues bueno, tienen de especial que son coches que ya no se fabrican como lo que era antes, son coches que la mayoría tienen entre 50 y 60 años y que con una llave, un destornillador y un alicate lo reparas. O último Seat 600 deixou de fabricarse en 1973. Cada vez quedan menos e os seus donos saben que teñen que coidalos con esmero.